Boas tardes, benvidas e benvidos. Para nos, hoxe, unha honra ter connosco a Carlos Vivar, que lembro vos que é diseñador e ilustrador e tamén un activista medioambiental, dende un compromiso moi fondo coa natureza. Carlos Vivar, licenciado en Bellas Artes por la Universidade Complutense de Madrid, tamén cursou estudios de interiorismo, colaborou con a revista Crash, tamén colaborou co seminario A Nosa Terra, foi diseñador de produto en cerámica do Castro Grupos Acaderos dende o ano 1981 ata o ano 2010. E ilustrador independente dende o ano 1980 ao ano 2019 en Valle Edicións. E vende a recibir recentemente unha homenaxe por os seus 40 anos de experiencia profesional ao longo como ilustrador editorial caricaturista ou gráfico no ámbito do encontro de ilustración organizado pola API. E, bueno, podrían se presentar algunos premios que ten tamén mucho a ver, como o premio Visalia Pardo ao libro ilustrado pola Asociación Galega de Editores no ano 2007, o primer premio Curuxa Humor, Fene, no ano 1988, e o primer premio de banda deseñada ao Facho a Coruña, no ano 1985. Tamén foi o segundo premio de banda deseñada Casa de Xuventude Ourense no ano 1985. Entón, va a falarnos do deseño dos procesos cerámicos. Vamos a colgar o noso aplauso a Carlos Vivar e gracias por vir, Carlos. Utilizo esto. Sí, sí. Vale. É máis cómodo. Vale. Bueno, pois, boas tardes a todas. Eu encantado de estar aquí para daros esta charleta que espero que vos resulte mínimamente interesante. Vou falar de procesos de diseño na porcelana artística. Este título así tan quisquilloso, ¿no? É un pouco por acotar realmente do que vou falar, ¿no? Por un lado, de produtos elaborados con porcelana, que é un material cerámico do que ahora falarei, que ten as súas especificidades, e logo artístico por diferencialo da industria cerámica máis orientada ao tema, iba a decir industrial, pero, bueno, isto tamén é unha industria, ainda que parece que non, porque moita xente o tacha de artesán, pero ten máis de industria que de artesán. Pero, bueno, por a industria cerámica máis industrial no sentido de materiales para construcción, etcétera, etcétera. Entón, pois, bueno, vou falar, por un lado, do que é cerámica artística, peza decorativa, que estos son exemplos. Todo o que vou practicar, bueno, o 90% das imaxes que poño, excepto 3 ou 4 a mellor, é de obra feita por min nas cerámicas do Castro. Despois vos explico que diferencias hai con respecto a decir de Sargadelos. Bueno, a ver. Para atrás, vale. Cerámica decorativa, por un lado, pezas decorativas e pezas utilitarias, por outro, non? Nas cerámicas do Castro, pois sempre traballamos nestes dous eidos, non? Eu, sobre todo, dediqueime máis ao tema de peza decorativa, pero, bueno, estas pezas tamén son ou ben decorados ou ben a peza en sí, pois tamén diseñei material deste, non? Bueno, para contextualizar o tema, quería empezar por explicar un pouco que
os materiales cerámicos, non? A diferencia que hai entre eles, para que vexades que isto vai influir tamén no proceso de diseño, non? Temos basicamente 4 materiales, non? Ainda que hoxe en día poderíamos falar de materiales cerámicos de alta tecnoloxía, pero que non entra no campo de interés agora, non? Por un lado temos a arxila, que sería o barro común empregado pola oleiría tradicional, como pode ser a de Buño, que temos aquí ao lado, non? É un material de tons así ferruxentos, pardos, máis ou menos roxizos ou amarelos, dependendo do mineral de ferro que domine na composición, pois así varía o tono, non? E, bueno, coce entre 600 e 800 graus. Digamos que, bueno, evidentemente fan falta fornos de unha certa tecnoloxía, pero as culturas primitivas tamén cocían esta arxila con fornos moi rudimentarios, non? Como un simple oco na terra, por exemplo. Logo temos o gres, que xa é un material máis evoluído, en realidad utiliza arxilas, pero xa misturadas con feldespato, con sílice, igual que a porcelana. É un material máis industrial, máis duro, máis resistente, e a temperatura de cocción xa ronda os 1000 grados. Pode ser máis, pero por aí anda. A louza é tamén un produto da arxila, o que pasa é que, digamos que é un produto que se inventou en Europa para simular a porcelana, que non se sabía fabricar, non? Traíase de China e tal, pero aquí se descoñecía como a fórmula para poder fabricar porcelana. Entón, a louza habitualmente é unha arxila máis ou menos fina e depurada, pero que logo se disfrazaba con engobes blancos e tal para simular a cerámica. Pero é unha pasta fina, porosa, absorbente, algo absorbente e opaca. O sea, non alcanza os niveles da porcelana. E, por último, a porcelana xa non se utiliza arxila común, sino que caolín, que é arxila pura, sin impurezas de ferro, etc. E misturada con sílice e feldespato, igual que o gres. E o resultado desto é un produto moi duro, absolutamente impermeable, translúcido, que resoa ao toque e, bueno, moi resistente ao choque térmico, etc. E despois, pois, bueno, a temperatura de cocción xa necesita unha tecnoloxía máis elaborada, porque ronda os 1300, 1400 graus. Incluso hai fábricas que chegan a 1600, creo que se me foi o son, non? Non sei se fixen algo raro. Constipouse. Descolgaría algo por aí. Ahí es la batería, espera. Espera, que es la batería. La vamos a cambiar. Vale. Espera, ya. Sempre ten oportunas. No. As baterías. Bueno, quedara sin batería. É o que me suele pasar coa cámara de fotos cando teño algo guai aí a punto. Bueno, pois eso. Ahora, os usos. Pois a arxila, como decía, o uso tradicional pois é na cerámica. Eu poño aquí da era preplástico porque é certo, antes de que existira o plástico, a arxila, o barro, era o material universal prácticamente coa madeira para utilizar, para facer contenedores, para calquer tipo de utensilio, tanto de mesa como para, bueno, mil historias, non? Pero unha vez que chega o plástico, pois,
todo o negocio da oleiría veuse abaixo, non? O grés é un material industrial que basicamente se emprega para facer pavimentos, baldosas e azulexo, non? A veces se utiliza tamén artísticamente, incluso para facer baixelas, pero é un material que é máis opaco, vale porque é moi impermeable e moi duro, pero non ten a delicadeza da porcelana, non? A nivel artístico, para facer escultura cerámica e demais, pois é moi válido. A louza, como decía antes, é un material que se empregou para, bueno, que xurdiu como imitación da porcelana, ata que a porcelana aparece, se descubre como se fabrica en Europa no século XVII e basicamente se utilizaba como produto de mesa, non? E logo temos a porcelana, que xa se producía en China no 206 a.C., o sea que tardamos aquí 2000 anos en pillarse esa receita, e bueno, hasta que se descubre en Alemania como se fai, houve polo medio moitos ensaios, como, por exemplo, na época dos Medici en Italia, facían o que se chama frita, que misturaban vidrio coa arxila para poder... Me parece que me quedé... Non, sí. Para poder imitar o aspecto da porcelana. Tamén a maiólica, supostamente originaria de Mallorca, que utilizaban engogues blancos tamén para simular o mesmo aspecto da porcelana. E logo outro produto, o Bone China, que o inventaron os ingleses, que é cerámica de osos, non? O sea, osos triturados porque son blancos. Isto me dá a sensación de que se corta por momentos, non? Otra pila. Nos vamos a ir a por un valor seguro. A ver, como... A ver, sí. Bueno, e a porcelana, pois, aparte de como servicio de mesa, utensilios de mesa e tal, pois tamén se utiliza na industria en variadísimos campos, non? Dende facer freos para vehículos, como material de corte, como illante eléctrico ou como illante das naves que van ao espacio, non? Para pasar a atmósfera, pois levan plaquitas de porcelana cocidas a altísima temperatura. Aquí vedes, pois, estes 4 materiales, máis ou menos o aspecto que teñen, non? A arxila, ese tono característico de ese cor terra, non? O grés, que pode variar moito máis o aspecto, pero, bueno, utilizado como baldosa ou demais. A louza, que é un material xa utilizado na Edad Media para baixelas e, bueno, máis ou menos, tamén pode variar, pode ser máis, ter un engobe branco que cubre toda a superficie, non? E despois vedes dos exemplos de porcelana chinesa, que iso era o que se pretendía imitar coa louza, a frita e todo o demais, a maiólica e todo isto. Ben, pois, por que era tan difícil conseguir a porcelana? Pois, bueno, porque realmente é un material, que hai que identificar primeiro a materia prima, que é o caolín, que, como decía antes, é arxila pura, sin impurezas de ferro, é branca totalmente, etc. E, ademais, que necesita para a cocción unhas temperaturas moi elevadas, co cal necesita uns fornos
moi sofisticados para acabar esas temperaturas. A primeira que se fundou en España foi a de Alcora, en Valencia, 1727, e casi 100 anos despois, non, 50 anos despois, aparece a Real Fábrica de Sargadelos aquí en Cervo, en Lugo. Eso, por que foi? Pois aquí en Sargadelos existía... Sargadelos empezou como fundición de ferro, ¿no? Había traballando aí técnicos, sobre todo británicos e tal, e foi un técnico británico que localizou o caolín pois, nas proximidades da siderurxia, ¿no? da fábrica, que son as minas de Burela, que durante décadas surtiron a porcelana de prácticamente toda Europa. Por exemplo, a cerámica, a porcelana de Rosenthal, en boa parte está feita co caolín de aquí, ¿no? E, ben, esta Real Fábrica de Sargadelos desaparece a finales de 1800, desaparece a fábrica, os moldes se reparten, van a Sevilla, a Pigman, logo acaban en outros lados, pero, bueno, a produción cesa e aí se acaba a historia, non? Pero, no 1970, inaugúrase a nova cerámica de Sargadelos en base a, bueno, a matriz, digamos, sería as cerámicas do Castro que en 1949 funda Díaz Pardo aquí no Castro de Samoedo, en Sada, funda un pequeno taller de porcelana, ¿no? 1947 ou por aí. E entonces, durante uns anos van desenvolvendo produtos e chega un momento que Isaac marcha a Argentina, ali contacta con exiliados da Guerra Civil galeguistas que estaban ali, bueno, refugiados, e é ali onde conciben o proxecto de recuperación do vello Sargadelos. E entonces, bueno, ali crean unha cerámica que funcionou hasta o ano 80, 1980 ou por aí, que é a cerámica de Magdalena, donde, digamos, fixeron tamén os seus ensaios, non? E, por fin, en 1970, se inaugura un pequeno sector da planta circular de Sargadelos en Cervo e empeza o que se coñece como quinta etapa de Sargadelos, non? Que sería a de Díaz Pardo e compañía. Estos, bueno, son os exemplos da cerámica de Alcora, a primeira que se fundou en España, e da cerámica de Sargadelos. Bueno, decir que as fábricas de porcelana empezaron en Europa ligadas promovidas polas casas reais, pola corte, ¿no? Para fornecer a corte real de un produto exclusivo. É dicir, a porcelana non é un produto popular, é un produto caro para a élite, así de claro, ¿no? Isto contravén un pouco a filosofía do novo Sargadelos, ¿no? Que utiliza, en vez de elementos, digamos, da cultura culta, utiliza elementos da cultura popular. E un pouco contradictorio co emprego de porcelana e tal, pero, bueno, forma parte ao mellor do éxito que tuvo, precisamente. E aquí vedes, isto puxen simplemente para que virades a diferencia do que se estaba facendo no Castro, isto de aquí, a ver se non funciona, e o que se vai facer en Sargadelos, non? Son a mesma peza. Bueno, no medio están, aí vedes, no, que aínda se vai erguer aí a planta de Sargadelos,
está Irías Pardo, está Albalat, que é o arquitecto que a construiu, están, bueno, Camilo Díaz Baliña, o sea, perdón, Camilo Fillo de Isaac, etc., socios de aquel momento, xente que empezou naquel momento. Bueno, agora, para seguir contextualizando, vamos ver o que o proceso de fabricación da porcelana, tal como eu o coñezo nas cerámicas do Castro. En Sargadelos, digamos que é o mesmo, porque tal como se facía no Castro, se implementou en Sargadelos despois, non? Entón, o proceso é o mesmo, os materiales son os mesmos, pero o que varía é o deseño. É diferente desde o inicio, como observáchedes, o deseño do Castro e o deseño de Sargadelos mantúvose, polo menos ata agora, que agora xa non vos podo... Bueno, ainda hai cousas que siguen sendo diferentes, como vos explicarei, pero cada fábrica mantivo a súa especificidade en canto a diseño, aínda que se utilizaban en parte os mesmos procedimentos. Bueno, isto sería o esquema da produción, que en todas as diapos se vai repetindo vendo as diferentes fases. E entonces entraríamos, a primeiro elemento sería diseño, que, digamos, é onde se concibe o produto. Unha vez que o produto está afinado, polo menos mentalmente, porque veremos que logo pode cambiar, pasaría a sección de matricería. Aquí se elabora a matriz, o primeiro molde, para facer as pezas de proba. Non? Antes de meter en produción, se fai unha pequena tirada de pezas para probar se funciona no forno, se funciona a decoración, etc. Entón, bueno, unha vez que pasa a matricería, temos a matriz, tamén fan moldes de reproducción, que se chaman, e pasa á planta de produción. Na planta de produción chega a reproducción e aquí se pode utilizar, bueno, vedes que poño colado ou torno, porque depende o tipo de peza de que se trate, non? Normalmente son pezas de colado, que logo explico de que vai. Pero, por exemplo, os platos ou as cuncas das baixelas xa se utilizan tornos mecánicos, non? Ben, despois da reproducción, o material en cru vai a un secadeiro. Aí pasa unhas horas e, unha vez que está seco, se fai unha primeira cocción que se chama biscoitado, que máis ou menos ronda os 600 grados por aí, se non recordo mal. Unha vez que sai da mufla de biscoitado, pasa a unha sección de repaso, pero vamos a irlo vendo, porque senón me vou deixando as diapos atrás. Isto sería, digamos, a fase de diseño, con un exemplo dun bosquexo, o exemplo da peza final, ainda que na foto vexo que ten fallos, está aí, se nota que o control de calidad está fallando un pouco. Pero ben, sería bosquexo, a idea, bueno, xa un pouco elaborado, non? Porque xa ten un estudio da decoración e tal, pero, bueno, un estudio da forma, eso, e despois a peza final. Isto sería outro exemplo, un bosquexo coa idea e a peza final. Ben, unha vez que pasa a diseño, teríamos o modelo, que sería esa peza en branco, e logo pasaría a moldes, a matricería. Faríamos aquí se empezaría, non son da mesma peza, porque non tiña fotos de todo, bueno, dunha peza con todo o proceso. Estos serían moldes, as diferentes caras a que lle falta unha peza, non?
para acabar de pechalo. Este sería un molde aberto, esta peza estaría aí metida e isto pecharía aquí, ¿no? Coas chaves que se vean aí. Entón, isto sería o que se fai en moldes. Bueno, Marta vos pode explicar macanudamente aí o proceso. Ben, unha vez que temos os moldes de reproducción, pasamos á planta de produción. E entón, na planta de produción, temos aquí a mesa de colado, donde vedes os moldes de reproducción e pezas que xa saliron xa están en cru, verdes e o caolín, pero en cru. E aquí, pois, está pegando partes. Estos son os moldes de colado, que están cheos, necesitan un tempo de repouso para logo baleiralos, non? Non sei se sabedes como funciona eso. Básicamente, imaginemos este mesmo molde, énchese de barbotina, do caolín líquido, hasta o borde, e se deixa un tempo. Durante ese tempo, o molde de escayola vai absorbendo a auga que ten o caolín, ¿no? A barbotina. E vai facendo como unha parede todo ao redor do molde, ¿no? Entonces, cando se ve que esa parede xa é suficiente, embórcase o molde e baleírase para reciclar o caolín. Claro, di que a xente que non sabe que as pezas non van macizas. Claro, son ocas. Entón, por eso se baleira o exceso. Sí, se foran macizas, se instalarían no forno directamente. Ou terían que ter unha cocción superlentísima, un secado previo superlento, unha cocción superlenta, vamos, non. A cerámica, por esencia, é oca. Se non, xa é outra cousa, é escultura, non? Aquí están pegando diferentes partes dunha peza e aquí o repasado en cru, non? Isto é a peza verde, digamos. Este é o sistema de colado, non? Aí vedes, bueno, vedes o que estaba explicando. Se bota a barbotina, a pasta líquida, se deixa un tempo que faga ese borde e cando está o suficiente, baleírase e queda a peza. Isto sería o proceso. Ben, outro método é o torno mecánico. Aquí, como podedes, estos son moldes que se van colocar aquí. En riba deles se coloca a pasta, un tocho de pasta, que é máis sólida, non é barbotina xa, é sólida, son como un salchichón que se vai cortando así no ancho suficiente, dependendo da peza. E logo este torno vai rotando en riba da pasta, o esmaga sobre o molde e resulta isto, non? Isto sería a parte de arriba e isto é un plato boca abaixo, por exemplo. E este en funcionamento, aí está colocando o trompo que fai a peza e por aquí xa sale o plato feito, non? Aquí vedes, bueno, este de aquí, non? Isto de aquí son as lonchas do material que vai colocando en riba do molde. Ben, o seguinte proceso, unha vez que está reproducida a peza, é o secado. Estas son pezas en cru. Bueno, aproveito para decirvos que esta é unha das características das cerámicas do Castro. As pezas en relevo, as baixeras en relevo. En Sargadelos non se fan. Fanse no Castro. É o característico dele. Unha das características desta porcelana. Ben, unha vez que están secas, se mete na mufla de bizcoitado, que era no que me quedei antes, non? Que vai a 600 grados e tal. Aí, o bizcoito, que pasa? Que ese material
O sea, unha vez que está biscoitado, xa ten certa sonoridade e dureza. Xa non se o collemos, pois non se deforma, como sería en cru, non? En esta parte, pois, están repasando o biscoito e despois do biscoito pasa a decoración, a sección de decoración. Aquí temos dous métodos. Un é a decoración baixo cuberta por estarcido, que son plantillas de plástico que se fan na sección de moldes adaptadas a cada forma concreta. Se hai 30 platos diferentes, pois hai que ter xogos de plantillas para eses 30 modelos, etc. E, bueno, este sistema de decoración xa está mediatizando o diseño ao 100%, porque temos que pensalo de maneira que a plantilla funcione, que non se caia, que non haxa pezas soltas, non? Teñen que ser elementos perfectamente, como módulos perfectamente que ao recortar non haxa ningún tipo de problema, ni debilidade. E despois está o sistema de decoración a man. Isto é unha das pezas, digamos, clásicas do castro, das primeiras épocas, que está totalmente decorada a man. E en este caso, pois, son pezas que ao mellor é moi difícil facer as plantillas e, por exemplo, neste caso, son pezas de diferentes elementos que van pegados. Dificilmente van ir sempre pegados con exactitud, co cal unha plantilla non asentaría ben. E entón se decoran a man en parte ou todo tamén. E isto de aquí, pois son diferentes métodos de decoración que se empregan exclusivamente no castro. Ou se empregaban, algún xa non se emprega. Isto de aquí utilizouse hasta os anos 70. É o estampillado. Son como se foran tampós, en este caso feitos de espuma, pero os primeiros que facían estaban tallados en buxo. Pode ser de diferentes maneiras, non? Entón se vai colocando o tampón sobre a peza manualmente, claro. E isto de aquí, estas dúas, son calcomanías, pero con cores cerámicos. A diferencia cal é? Que esta de aquí está feita con cores máis vivos, que decimos de sobrecuberta. Isto quere decir que vai sobre o baño, que teño que explicar o proceso para que acabedes de entendelo. Pero, digamos que a peza, cando vai decorada, para que teña brillo, se lle pon se baña en un barniz, un esmalte, que unha vez que se coce, lle dá a transparencia e o brillo á peza. Senón sería totalmente opaca. E, entonces, as cores estas máis vivos teñen que ir colocadas sobre ese baño. Pero isto, por exemplo, as baixelas ou xogos de mesa, antes, en boa parte, facíanse así. Pero como a hora de cociñar ou de comer ese cor se pode ir desprendendo, literalmente te pode ir envenenando, prohibiuse nun momento dado, e entonces todo o que é xogos de mesa teñen que ir decorados baixo baño, o sea, cubertos por ese baño, ese brillado. E esta é a diferencia. Estos son cores de sobrecuberta
e este xa é unha calca de baixo cuberta, de alta temperatura. O sea que non se coce, esta se cocen 2 veces e esta unha nada máis. E logo, o material característico do castro, que é a peza que non se decora, que vai, unha vez que está bizcoitado, xa se mete no forno. E queda así, en branco, relieve. ¿Cómo se fan una pieza de castro? ¿Cómo se fan los adornos? O relieve, Sí, eso vai no molde. O vías aquí, isto. Bueno, incluso non sei se había outra... No. Ah, sí, este. Isto. O molde está tallado, o modelo está tallado a man, todo. E cando colocas a pasta en riba e a apretas contra ela, pues claro, queda aí. Hablaste de unas pegatinas para el decorado de la cerámica. ¿Esas pegatinas ya vienen listas o eso tiene otro proceso que se hace? Eso, sí, mira, eso faise por serigrafía. O elaborábamos ali tamén na fábrica. El soporte de eso que es un papel. Sí, un papel. Que con el calor se deshace, ¿no? Eso é como se imprimes unha lámina de serigrafía normal sobre papel, coa diferencia de que as cores son de cerámica, vamos. Son cores cerámicos, que poden ser de baixa ou de alta temperatura. E logo, cando a peza está blanca, cocida, xa ten que estar cocida a alta temperatura, bueno, no caso das de baixa temperatura, se coloca, se transfire, se meten en agua e se transfire o decorado á peza. Hai que ir acomodando a forma. Cuando el decorado lleva oro, ¿eso es otra temperatura o se aplica? Si, o ouro é de baixa temperatura. Eso leva unha terceira cocción. Eso agora explicaré. Bueno, este sería o proceso. Unha vez que está bañada a peza, decorada a peza, aquí vemos pezas decoradas, ¿no?, que están esperando o seu turno para darse a ducha. Aquí vemos unha peza decorada, aquí vemos que acaba de meter no baño e aquí a vemos xa bañada. Como vedes, o decorado desaparece, ¿no? Queda totalmente cuberto. Pero unha vez que coce a alta temperatura, esa capa opaca se convirte no brillo, no transparente, no baño transparente e brillante. Aquí está igual bañando unha peza máis grande, a de Galicia, a última, me parece. E aquí xa vemos pezas, bueno, igual que isto, son pezas que están bañadas esperando a entrada na cocción de alta temperatura. E que é esta fase. Aquí estamos na entrada do forno, o forno isto de aquí. Isto é unha vagoneta na que se van cargando. Bueno, por aquí vemos un forneiro con vagonetas que as está cargando con material. As pezas van colocadas en cacetas, dependendo do tipo de peza, pois se un plato vai apiladas, en unhas cacetas apiladas, se unha peza decorativa ao mellor ten que levar algún tipo de equilibrio ou non, eso depende. Bueno, pero hai que cargar a vagoneta, ademais que vaya, digamos, o máis cerrada posible, o máis cargada posible, para favorecer a cocción. Se deixas espacios sin figuras ou tal, pois pode afectar. E, bueno, isto serían pezas que, bueno, como preparadas para meterse no forno. Aquí hai algunha que está xa cocida, que a veces por algún defecto ou tal, pois hai que volver a meter no forno. E aquí temos a entrada do forno e a saída do forno. Aquí temos a boca de entrada, estas son as cacetas das que falo. Vedes que
Hai pezas grandes que non levan cacetas, outras van metidas en estos protectores, os platos, etc. ¿no? E estas vagonetas é como un tren que van entrando no forno de túnel e que vai adquirindo temperatura a medida que va entrando a vagoneta hasta que chega á cámara central donde adquire a máxima temperatura, os 1400 ou depende, bueno, pode ser máis, pero normalmente anda por aí. E aí é onde a peza vitrifica, que isto quere decir que a auga da composición, non a auga de, digamos, da pasta, que iso xa se eliminou anteriormente ao secar, ao bizcoitar e demais, senón que se elimina a auga da composición química do material, do propio material, co cal reduce de tamaño. Ese é outro tema que en diseño é vital terlo en conta, porque a reducción, xa non me acordo ben, pero pode rondar o 15%. O cal, te podes encontrar que faz vamos poñer un vaso de viño e te queda un chupito, non? O sea que tens que calibrar moi ben cando faz o modelo o tamaño que ten que levar para que unha vez que coce quede no tamaño que queres realmente, non? E, bueno, este é o final a saída do forno coa peza que xa se ve. Aquí vedes que non se ve o decorado, está tapado polo baño e aquí xa o baño se convertiu na cuberta brillante. Bueno, despois ven o proceso de repasado e de selección. Normalmente o repasado é pola parte de abaixo dos platos ou as bases, porque poden quedar elementos cortantes e demais. E hai un tipo de pezas que só van decoradas ou tamén levan cores de baixa temperatura, como é o caso destas, non? Todo o decorado que teñen é manual e con cores de baixa temperatura. E entón, estas pezas que se fai? O mismo proceso que antes, sin pasar por decoración, cócense en blanco e unha vez que están cocidas van a decoración para decorar sobre cuberta, sobre o baño. E para fixar esas cores hai que cocer nunha mufla, se coce nunha mufla eléctrica, tamén sobre 600 grados, por aí, para fixar os tonos máis vivos, os vermellos, amarelos, os tonos máis que son así máis vivaces. E, bueno, a última etapa xa sería o control de calidad, empaquetar, a expedición, a chegada ás galerías ou ao cliente. Isto é o proceso de fabricación. E agora entramos no que é o proceso de diseño en sí. Estas serían todas as fases: pedido, conceptualización. O pedido pode ser un pedido dun cliente externo ou pode ser un pedido da dirección da empresa. Necesitamos desenvolver un produto X para cubrir esta demanda ou porque consideramos que pode ter saída. En base aos condicionantes que te poñen o cliente ou o jefe, pois te documentas, se é que hai que documentarse, faz bosquexos, vas afinando nunha idea, etc. Cando tes seleccionado o modelo, pois xa pasas a realizar un bosquexo definitivo, presentase ao cliente, o cliente te dirá si, non ou para nada, e entonces ao mellor tes que correxilo. O habitual é que te digan algo e haxa que pegarlle un repaso, ou non, moitas veces pasa e
Bueno, vou explicando pasando diapos para non... Isto sería, bueno, puxen aquí material dos meus inicios do ano 80, 80-81, no Seminario de Estudios Cerámicos de Sargadelos. Bueno, aquí que foi? Bueno, o primeiro traballo que me encomendaron foi desenvolver algo que empezaran, que era unha fauna galega, unha colección de fauna galega. E entonces, pois bueno, eu teño que decir que cando cheguei aí estaba encamiñando, digamos, a miña vida profesional á ilustración. De feito, entrei pola ilustración dun libro que iba a sair nas edicións do Castro. O sea, foi así destas carambolas que pasan na vida, non? E resulta que necesitaban no Castro, pois querían repotenciar as cerámicas do Castro porque se volcaran moito en Sargadelos, as cerámicas, aquí o Castro quedara un pouco esquecido e querían montar diseño no Castro. E entonces, pois bueno, sería con esta colección de pezas o relanzamento. E entonces, pois bueno, eu non tiña nin papa de cerámica, sabía modelar, pero non sabía, nin coñecía o proceso, nin nada polo estilo. Nin tiña un estilo definido para enfrentar o tema. Co cal, os meses que pasei ali, pois foi de inmersión total para aprender os procedimentos tanto de fabricación, que vos expliquei, como se decoraba, como facer as matrices, como facer as plantillas, en fin, todo o proceso. Aquí vedes algunhas notas cos tamaños que tería que ter o taco de escaiola, de xeso, para tallar a figura que quería, algún bosquexo da peza, e aí estou facendo as primeiras pezas, os primeiros ensaios, porque, como digo, non tiña definido ni un estilo ni nada. Eso que vedes en verde e vermello, pois sería unha peza vista por abaixo, o molde, imaginade unha peza con 4 patas, que podía ser o cabalo ese, e é como o estudio da posición das patas para que o molde poda sair sin problema. Eso é outro elemento que tes que ter en conta cando diseñas. Tes que ter en conta que hai que facer un molde para reproducir o máis doadamente posible e que ademais a peza se teña en pé, que non teña desequilibrio, se caian cando se vai a cocer ou cosa desta. Porque cando se coce a alta temperatura, a peza prácticamente, o caolín, a porcelana, vólvese como caramelo, prácticamente. E se non está ben equilibrada a peza, pois pode doblar, caer, etc. Bueno, aí vedes diferentes bocetos e unha fase na que está, pois, con estudio de decoración de diferentes pezas. E isto é para que vexades un pouco bosquexos do que as pezas que vedes aí, a bubela, son estudios de decoración. Despois se escolle unha que é a que, por facilidade en produción e demais, claro, eu aí non tiña, xa digo, non tiña nin idea de moitas cousas e, evidentemente, probaba decorados que non eran viables, non? Porque non te vas parar 15 minutos para decorar unha peza. Tens que decorala en 30 segundos a poder ser. E entón, pois, bueno, esos son diferentes probas, pero que basicamente quedou isto. Aquí outro exemplo do raposo, con diferentes decorados, e así, bueno, vedes estudios do ollo, bueno, diferentes detalles así. E esta é a colección que saquei cando me incorporei ao Castro.
xa vedes que hai un montón de pezas. Bueno, este é o xa no ano 81 por aí. Son tamén pezas, as de alá son tamén probas de decoración de dous modelos, do Porcoteixo e da Martaraña, e logo, pois, basicamente as pezas, bueno, sí, todas estas se puxeron xa en produción no ano 81, cando empecé no Castro. E agora o que vamos a ver son, bueno, non é que sea moi narcisista, é que son as únicas fotos que teño donde se recolle como se traballa e tal e cual. Isto é para que virades diferentes técnicas das empregadas para facer a peza, non? E entonces, pois, esta sería tallando o xeso directamente. Isto, primeiro tuven que tornealo e despois traballala, pois, o que é a parte de arriba e demais, non? Bueno, vedes por aí diferentes estudios ou pezas feitas. Mirade a diferencia, aquí se ve moi ben. Isto sería o modelo e isto é o que queda. O tamaño. Me refiro a diferencia de tamaño, unha vez que está a peza vitrificada. Mais ou menos se ve, non? Vedes que a diferencia de altura é considerable, non? Bueno, isto sería un exemplo de unha medalla ou unha metopa, a talla, bueno, utilizando pois como un dibuixo a man transferido á placa e a partir de aí pois tallar directamente na placa, as diferentes fases. E isto é outro modelo, pero con outro material, que con polispán. Tamén hai outro, este de aquí, pero que non recordo que tipo de material é. É como unha espuma que se utiliza... Sí, pero non recordo exactamente como lle chama. Utiliza moito en diseño industrial. É unha espuma moi fina, moi miúda, que tens que traballar con moita seguridade porque respiras o que non debes respirar. E que ventaxa ten isto? Pois que o traballas moi rápido, máis rápido que a escayola, pero tamén ten o inconveniente de que ao final tens que reproducila outra vez para o acabado, porque non te permite un acabado suave, fino, non? Se quedara con textura non pasaba nada, pero se a queres fina, hai que reproducila en escayola e pegarlle un repaso. E o último que fixen foi modelado en 3D. Isto foi xa na última etapa, nos últimos 2-3 anos. Aquí vedes, pois, bueno, o bosquexo das pezas e despois un primeiro modelado en 3D. Son as primeiras pezas que se fixeron en 3D en Sargadelos en xeral. Digo Sargadelos porque tanto do Castro como en Sargadelos foron as primeiras feitas con esta técnica. O sea, modeladas en rinoceros e prototipadas nunha máquina, unha prototipadora. Aquí vedes diferentes modelos, era tamén da serie de fauna. Curiosamente, empecé o meu traballo coa fauna e o rematei tamén con pezas de fauna que me pediron que fixera nesa última etapa. Bueno, pois aí foron as aves do mar. Estas non son fotos boas porque as tuve que pillar de internet, pero bueno, son os modelos que vichedes antes, parte deles. E, bueno, en servicio de mesa, pois tamén, evidentemente, se pode facer en 3D, ou sea, en modelado 3D. Estos son todo ensaios que non se chegaron... Son ensaios meus
para aprender a manexar o programa e que non se chegaron a producir, vaya. Bueno, puxen algúns exemplos destos de pezas modulares para complementos de mesa e cosas así. Esta si se fixo, aínda que con cambios, un xogo de chocolate que debo de ser tamén do último que fixen por ali. O que vedes ali, pois, a asa foi finalmente así como se fixo, máis que nada porque algún tiña medo de que a asa tradicional que fallara no forno e non quixeron arriscarse, e entón tuven que conformarme a poñer a asa vulgar e corriente. E aquí vedes o resultado. Esta foi a primeira versión que saía decorado con calca, porque levaba 3 cores. O da calca se utilizaba cando metías ou moitas cores ou ben o tipo de decorado era moi complicado ou imposible de facer en plantilla. Non? Pero, bueno, nun momento determinado a xefatura decidiu que as calcas non se debían de empregar para decorar baixelas e entonces, pois, se retiraron algúns dos decorados que estaban funcionando, como camariñas ou sala e tal, e este reconvertiuse e fixen esta adaptación para plantilla. Que conste que aquí tiña un aire un pouco pensando no tema plantilla tamén, non? Pero bueno, como levaba máis cores, pois se fixera así coas calcomanías. E, bueno, outro aspecto é que o decorado non é simplemente facer un decorado e logo aparecen os trasgos que fan o resto do chollo, non? Sino que hai que adaptar ese decorado a todas as pezas da baixela, os xogos de café, xogos de té, complementos, o sea, un traballo bastante grande. Entonces, aquí vedes un modelo rematado, aquí vedes un desenrolo de unha peza, que hai que adaptar isto, e aquí vedes o desenrolo dun prato que, bueno, coa forma xa acoplada a él, non? Para conseguir o desenrolo dos platos hai que cortalos polo medio e facer un pouco de xeometría aí. Non é difícil, pero ten o seu intríngulis. Outro aspecto, pois, son os pedidos especiais. A veces hai un pedido, pois, resulta que incluye que tens que facer o anagrama da empresa, que non o teñen, non? Por exemplo. Entonces, hasta esos extremos. Ou adaptar un anagrama ao proceso de decoración. Bueno, aquí vedes que se está facendo manual porque moitos anos así se fixo, pero desde os anos 90 pues, normalmente utilizábamos xa programas de diseño vectorial. ¿No? E estos serían os queixos que se presentan aos clientes, ¿no? Diferentes, bueno, uns tarros lapiceiros, un plato. E xa para rematar, outro aspecto que había que cubrir desde diseño é a elaboración dos catálogos e os folletos que acompañan as pezas decorativas ou as baixelas, ou que seña, non? A veces había que elaborar os textos, os gráficos que van no folleto, a maquetación do folleto se que non estaba xa, digamos, estandarizado e demais. Este é un dos xogos de calca, este de aquí, o Camariñas, que se facía en calca, pero facelo en plantilla pois non
non era viable. Claro. E entón, pois, este desapareceu do catálogo igual que este de aquí. Este outro que desapareceu, o xogo Cabeiro, que tamén era de calca. Bueno, e a veces tamén había que facer o tema das caixas para pezas, non? E, bueno, o resto de catálogo, unha mostra dos catálogos da fauna. En fin, que desplegabas unha serie de habilidades moi diferentes, non? E nada máis. Gracias por convidarme e a vosa disposición se queredes alguna pregunta.